Asociación Cultural Barbante arropou a presentación do poemario Arroa de Xavier López Marqués. No acto, o autor estivo acompañado do coordinador da Asociación Cultural Barbantia, Pastor Rodríguez, a poetisa Mariña Pérez e o concelleiro de Xuventude, David Fernández. Nun acto realizado no Centro Social de Oleiros, tratando de achegar a cultura ás parroquias, Barbantia acolleu a presentación cultural do poemario de Xavier López, Arroa. O coordinador da asociación, Pastor Rodríguez, apuntou que se trata dunha obra na que novamente se reflexa a calidade lingüística de este escritor e mestre. Mariña Pérez destacou o significado da palabra arro, interesantes e variados, unha obra na que se reconstrúe dende a infancia e na que o lector pode ir construindo o seu propio mosaico, apuntou. Destacou tamén que Xavier ten un procedimento de escritura na que amosa o taller do artista, un proceso creativo que pretende deixar á vista. Penso que se sobrepasa o error, ¿no? De alguna maneira, cando un empeza a falar e a construir a linguaxe, porque aí ti non podes disimular, non podes... ao final é unha utopía imperfecta tamén a comunicación, ¿no? Porque non sempre te comunicas como pretendes, pero eu penso que na infancia é o que ele denomina esa procura da comunicación na infancia, é o que Xavier denomina no libro óleo puro de fariña munda. Son os primeiros anos nos que unha persoa se comunica e fala. Xavier López Marqués deu as claves da palabra arro, pero tamén as claves de esta obra, a última dunha triloxía por el escrita. Vai deixar un pouco tocado. Non, creo que hai cousas que non sei que pescuda fixo para atopar un eu que estaba agachado por todas partes, non sei. O da infancia é unha temática que en min é constante, pero xa, non teño moito por que explicar por qué. É que non tive infancia, evidentemente teño que reconstruirla, pero bueno, é unha cuestión non tan importante. E o que fixen foi preparar un pequeno texto para dar as claves de lectura de que consiste a rol. O concelleiro de Xuventude de Ribeira destacou o traballo de Xavier como mestre e agradeceu ao Barbante o afán de levar a cultura a todos os lugares. Engurguecéme moitísimo estar hoxe co mestre Xavier, que mestre así o foi no instituto. Xavier rompía moldes a daquela. Xavier non quería estar dentro do que mandaba no seu momento a Xunta de Galicia nos portafolios. El rompía e decía: chavales, vos tedes que aprender, pero aprender libremente. Eso orgulléceme sinceramente. Mara, moitas gracias. Coincidindo con esta presentación, a Asociación Barbantia presentou tamén o número 143 do suplemento A Voz de Barbantia, un proxecto único en Galicia que se leva realizando dende hai 14 anos da man da Voz de Galicia, segundo apuntou o coordinador de Barbantia, Pastor Rodríguez. A soprano Esperanza Mara puso a masia da súa voz para facer desta presentación un inesquecible acto pleno de sentimento.